O Concello de Boiro está a executar as obras para a construción de novas beirarrúas e un carril bici nun tramo da Avenida da Constitución, unha actuación coa que se busca mellorar a mobilidade e a seguridade peonil nunha das zonas con máis tránsito do municipio. Os traballos céntranse no treito comprendido entre a Avenida de Compostela e a Rúa Salvador Allende, onde na actualidade non existen beirarrúas a pesar da presenza habitual de peóns, especialmente estudantes que se desprazan cara aos centros educativos situados na zona. Que vai consistir un tramo de aceras que era inexistente, que non existía, e dado o tránsito peatonal que tiña a zona, consideramos, dende o equipo de goberno, que había que facela, e ben complementada tamén con un carril bici que vai conectar pois co carril bici xa existente da Salvador Allende. O proxecto inclúe a construción de beirarrúas con soleira de formigón e baldosa hidráulica para facilitar o paso seguro das persoas. Ademais, habilitarase un carril bici que conectará co xa existente na Rúa Salvador Allende e que permite chegar ata a praia de Barraña, ampliando así a rede de mobilidade sostible do municipio. O proxecto conta cun investimento de preto de 200.000 euros. Bueno, esta obra ascende a 199.000 euros, preto de 200.000 euros, e conta coa financiación da Deputación da Coruña mediante o POS. A verdade é que é unha zona moi transitada e considerábanos que había que actuar. A actuación complétase coa construción dunha nova glorieta na intersección da Avenida da Constitución coa Rúa Salvador Allende, co obxectivo de mellorar a seguridade viaria e a fluidez do tráfico. Tamén o que a propia obra vai levar unha glorieta no entronque entre a Avenida Constitución e Salvador Allende para a maior fluidez do tráfico e tamén para a maior seguridade dos peatóns, dado que é unha zona moi transitada por peatóns. A parte de levar a glorieta, tamén vai levar pasos elevados en toda a contorna da glorieta, que está nos funcionando moi ben, tamén a glorieta que temos un pouquiño máis arriba, onde a piscina municipal. Para darlle un valor engadido á glorieta, dende o Concello contactaron cun arquitecto para realizar unha escultura relacionada cun dos produtos estrela da ría, o mexillón. E a proposta que nos fai, pois, bueno, é unha composición escultórica orixinal que vamos a titular O Corazón da Ría, porque o que lle pedía é que facer unha escultura relacionada cun produto máis importante para a nosa vila como é o mexilón, dado que somos o maior produtor de mexilón da ría de Arousa, e bueno, van a ser 16 elementos individuales en forma de concha de mexillón en alto relieve. Para iso, convocarán a veciñanza este sábado, 7 de marzo, ás 11 da mañá na praia de Barraña, para realizar unha recollida voluntaria de plásticos. Os produtos serán os que compuñan a escultura da glorieta. Vamos a convocar a veciñanza para que este próximo sábado ás 11 da mañá, por convocar a todas as persoas que o consideren, pois a ir a recoller plásticos na playa de Barraña. O sitio para convocar a xente vai ser ás 11 da mañá, como dicía, nas colonias, en Praia Xardín, e con todo o produto que sala desa recollida, pois el vai a facer esta obra escultórica, non? Así mesmo, os traballos inclúen tamén a instalación das canalizacións de saneamento, abastecemento de auga e electricidade, así como a execución de pasos elevados e o marcado viario.